Moi boas. Un ano máis estou aquí en Santiso para participar no Cross de Santiso cunha distancia de 14 km, percorrido rápido pero duro á vez, sobre todo eses últimos kilómetros, que este ano, polo que vin, hai tramo de cronoescalada. Deben estar facendo as cousas ben, porque os dorsais agotáronse 22 horas, así que atrevo a pronosticar que para o ano seguramente duren menos. Está dependientes de cando abran inscricións, porque vale a pena vir a este cross. E o obxectivo que levarei, pois estiven toda a semana dando voltas, non sabía moi ben que facer, porque mañá volvo a competir, estarei nos 10 km de Carballo, no campeonato. Primeiro iba a buscar mellorar a marca que tiña, que son 58.01. Despois iba a facer de liebre, pero finalmente non, entón vamos ir a tope. Vamos intentar correr a ritmo de 4, que será un tempo alrededor dos 54-25. Vai estar complicado polo que dixen de que o perfil é bastante duro, pero hai que intentalo, a ver que sai. É o primeiro ano que veño que non teño ninguna molestia rara. O ano pasado viña da lesión e o anterior pois estaba sufrindo, creo que esa mesma lesión, pero ainda non anotaba moito. Queda 50 minutos para empezar, así que vamos xa a ver que nos atopamos por aí e poñerse a cantar, que hoxe vai facer falta ter as pernas ben preparadas. Digamos unha cousa. Wow, 17 segundos por diante do tempo, así que ben, vamos. Kilómetro 7, mitad de carreira. Non sei se avrei tirato todo o tempo así. Wow, 12 segundos por diante. Pero veremos a subida. Vamos.
¡Vamos! Veña. ¡Vamos! ¡Venga! Venga. Toma un poquito de agua ahí. Que tú puedes. En 50 pocos minutos, con calor que fai, non hai ninguna broma, sabemos de todos, Pois ata aquí o que foi o Cruz de Santiso, con vitoria para Marcos Oro en 52 minutos e 3 segundos e Tina Fernández en 1 hora, 2 minutos e 8 segundos. En canto ao meu resultado, acabei quinto con un tempo de 55 minutos e 23 segundos a un ritmo de 3,59 km. O obxectivo conseguido, e moi contento co resultado obtido, xa que polo reloxo conseguín baixar dos 4 minutos o quilómetro, aínda que, se vos digo a verdade, a principio do vídeo digo que quería correr a este ritmo e quería facer un tempo de 54 minutos 25 segundos, non sei de onde saquei ese tempo. Acadei un quinto posto, polo que entrei na premiación absoluta, xa que nesta proba dan premios de 5 en 5, tanto para os absolutos como por categorías. Cuarto clasificado da xeral deste Cruz de Santiso foi Bruno Ferradas Souto. E aquí estamos cos campións desta 13ª edición do Cruz de Santiso. Por aquí teño o trofeo, representando esa última parte, todo o tempo subindo. As sensacións foron perfectas, pero tiven dous problemas. O primeiro problema foi que saín bastante atrás. Se xa polo normal me coloco un pouco máis atrasado do que debería, desta vez quería saír máis adiante para saír forte dende o comezo. E o problema foi que se me pasou a hora cantando e cando fun para a saída pois xa estaban todos os corredores colocados e non puiden avanzar moito, polo que tocou remontar. E o segundo problema foi que volví petar. Fun ben todo o percorrido a ritmo obxectivo, sempre pendente do ritmo, pero cando restaban 2 km deume flato, non tan forte como a semana pasada en Laredo, pero sí que tiven que afrouxar un pouco o ritmo. Coincideu co tramo da subida, momento no que tamén perdín o cuarto posto, aínda que tampouco creo que tivera moito máis para apretar, pero sí que algo de tempo perdín e ia máis pendente de que non me alcanzasen por detrás que de intentar recuperar ese posto. De non ter estes dous contratempos, pode ser que igual pudese estar pelexando polo terceiro posto, aínda que xa serían outros ritmos dende o comezo e igual reventaba antes. O percorrido duro é rápido, xa que se pode dividir en 3 partes. A primeira parte, dende a saída ata o quilómetro 4 ou 4,5, bastante favorable, xa que imos baixando cara a un valse, aínda que tamén hai algunha subida dura polo medio.
A segunda parte máis chan é propicia para correr ata o quilómetro 11 aproximadamente, onde está o ferry, e a terceira parte xa é ata meta, prácticamente todo o tempo subindo, con ese último tramo que este ano estaba cronometrado. A distancia polo reloxo foi de 13,9 km. Aquí no percorrido este ano estaba un pelín máis complicado correr, xa que houve traballos forestais e o terreo estaba delicado tras pasar a maquinaria, pero por sorte a por primeira vez, dende que se volveu a facer esta proba, non choveu, porque senón creo que iba a haber un bo barrizal. O prezo por participar foi de 20 euros e os puntos positivos, pois boa información da carreira, a maiores tamén hai andaina, servizo de cuidado para os nenos durante a proba, zona ampla para aparcar ao carón da saída, recollida de dorsais o propio día da carreira, animación durante a proba con gaiteiros, avituallamento intermedio con auga, avituallamento final completo, duchas en 2 puntos no polideportivo carón da meta ou nas piscinas a uns 400 metros da meta, festa final con ensalada de pasta, polvo, churrasco, melindres, cervexa, seguramente se me esquece algo, pero con fame dali non marchas, premios non acumulativos, e medalla finisher que teño aquí, ca imaxe do ferry, e o lema da prova, máis cun cross, e de agasallo daban este suadoiro, moi bo o lema ese de benvidos ao inferno. E os puntos a mellorar, pois todo perfecto. Para min sigue sendo unha carreira top das que se tes a oportunidade deberías participar. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a prova e vémonos nas carreiras.